A sorte estivo da parte dos barbanzáns esta fin de semana na Preferente Futgal. O Cidade de Ribeira sae do descenso tras unha vitoria crucial, mentres o Puebla segue mirando cara arriba. O Cidade de Ribeira logrou unha vitoria vital na súa loita pola permanencia tras derrotar ao Miño por 2-1 no anexo de Afiaiteira. O triunfo permite aos de Manuel Ángel Pena saír dos postos de descenso e ascender á 12ª posición, aínda que a zona de perigo segue a só un punto de distancia. O partido, marcado por unha gran intensidade, comezou de xeito prometedor para os locais cando o Viturro abriu o marcador no minuto 30, cun remate de cabeza tras un centro preciso. Antes do descanso, o propio Viturro volveu a marcar, firmando o seu dobrete e deixando a súa marca na loita polo Pichichi, cun total de 4 goles na actual tempada. A vitoria parecía encamiñada, pero o Miño non se deu por vencido. Na segunda metade, Pedro Carpente aproveitou un erro na defensa ribeirense para recurtar distancias e deixar no marcador 2-1. A partir de aí, a tensión subiu, pero o Cidade de Ribeira soubo xestionar a vantaxe e fixo valer a súa superioridade. Agora, os ribeirenses xa pensan no próximo encontro, tamén como locais, contra o Sigüeiro. Mentres tanto, o Puebla tamén colleu 3 puntos importantes ao derrotar ao Val do Narón por 0-2 no Sinde. O partido estivo marcado por un gol de Chiño ao borde do descanso, tras roubar un balón en campo rival e lanzar un disparo imparable para o porteiro naronense. Na segunda parte, o Puebla ampliou a súa vantaxe cando Bendaña transformou un penalti tras unha falta sobre Chiño. A pesar de varios intentos locais, a defensa pobrense e o porteiro Juan mantiveron a portería a 0. A vitoria deixa a Puebla optimista e con a mirada posta nas seguintes xornadas, despois de sumar 3 puntos clave para seguir mirando cara arriba na clasificación. Tanto Cidade de Ribeira como o Puebla seguirán loitando nas próximas semanas para consolidar a súa posición na Liga e evitar sustos na recta final do campeonato.